Nin o vento nin a chuvia caída durante a xornada de onte domingo impediron que se reuniran no pabillón da Fieiteira, onte reconvertido en salón de banquetes, un milleiro de persoas maiores do municipio, para disfrutar do xantar de confraternidade, organizado pola Concellería de Servizos Sociais. A cifra foi de récord, sendo unha das máis multitudinarias dos últimos anos. O xantar contou coa presenza dos representantes municipais, co alcalde á cabeza, Luís Pérez Barral. O menú confeccionado para este día tivo nesta ocasión como prato principal o lacón con grelos, aínda que os comensais puderon degustar tamén previamente as cigalas e os camaróns, sen esquecer tampouco o percebe de aguiño, que se introduciu tamén no menú este ano como a novidade e que foi recollido polos propios mariscadores do Pósito aguiñense na semana previa. No xantar, que se prolongou ata as 9 da noite, contouse tamén cunha actuación musical que deu paso a un animado baile.